Boa noite. A minha convidada de hoje nasceu há quase 50 anos numa aldeia a meio termo entre Ginzo de Lima e Montalegre, na Galiza Profunda, a Galiza que vive de costas para o mar e para as rias. É às raízes que vai buscar os temas e os motivos que emergem nas narrativas que escreveu e é das raízes muitas vezes maltratadas que emerge também a militância cultural que pauta a sua obra e a sua forma de estar na vida. Psicoterapeuta de profissão, ajudou a fundar em 2007 a Academia Galega de Língua Portuguesa. Concha Roussy, escritora e activista, é convidada desta semana do TDM Entrevista. Antes de mais, muito boa noite. Obrigado por ter aceito este convite que foi dirigido pela TDM. Doutora, a determinada altura identifica-se, e isto é algo que está na sua própria biografia, identifica-se como militante cultural. Este é um título que faz sentido na Galiza de hoje em dia. Olhar para si mesma como uma militante da cultura galega, das tradições, do saber, da língua galega, é algo que continua a fazer sentido na Galiza, no século XXI. Muito boa noite e, en primeiro lugar, quero agradecer o poderes falar aquí desde Macao para o mundo. En cuanto a identificación con ese, diría, título de militante cultural, sí, identifícome completamente. Eu diría máis, acho que todos militamos nunha cultura sendo conscientes ou non. Os galegos temos que ser conscientes de esa militancia cultural, conscientes de cual é a nosa cultura, porque temos que, como se dixésemos, pegar nela, porque como que se quisese ir de nós. Percebeu-se ser cedo que o galego, a variante galaico-portuguesa da língua estaria a ser muito maltratada na Galiza. Estudou em Vigo e quando chegou a Vigo percebeu que não podia estudar na língua em que cresceu a falar. Uhum. Efectivamente, foi aos 14 anos, cando eu deixei a aldea para ir estudar, descubrí que non podía falar na miña lingua. Estaba dentro do territorio galego, mas non podía falar na miña lingua. Estaba misturada con raparigas de outras partes do estado donde non se falaba a miña lingua. Nos colocaban estratégicamente de distintas partes para que non nos pudésemos comunicar en galego. Eu tiña unha prima, por exemplo, nesa mesma turma, e ela estaba noutro cuarto, diferente do meu. A determinada altura, em Espanha, no século XIX, na idade romântica das nacionalidades, começam a surgir correntes, por exemplo, independentistas na Catalunha, no País Basco. O primeiro grande partido nacionalista que surge no País Basco no final do século XIX. Uhum. A Galiza respondeu de forma muito própria a este ressurgimento cultural, precisamente através de um ressurgimento literário, muitas vezes personificado na poesia de Rosalía de Castro. Hoje em dia assistimos a um novo ressurgimento cultural na Galiza, porque se formos à internet o que vemos é muita gente nova a escrever em português, não na grafia espanholizada do galego. Uhum. Assistimos muita gente nova a afirmar-se galega, sobretudo, e só depois espanhola. Há um ressurgimento cultural neste sentido? Eu diría que há. Diría que, tal e como dices, há un primeiro momento que coincide e que podemos sinalar ou marcar con ese libro Cantares Galegos de Rosalía de Castro, precisamente. Há un segundo momento que é a xeración Nós, que xa é máis político e que reivindican exactamente o mesmo, e há, eu diría que desde esa xeración Nós até agora pasou moito tempo, mas pasaron moito poucas cousas de trascendencia. E eu acho que estamos nun terceiro momento, que é a da dignificación da lingua. Ese momento foi a de reivindicar a lingua, o seguinte foi tamén de reivindicar a lingua galega para Galiza. Rosalía, digamos que tamén reivindicaba a dignidade, e este terceiro momento que reivindicamos que a nosa lingua recupere a súa dignidade histórica, a súa ortografía, para comezar, e, por suposto, o seu territorio para ser falada. E há um impulso um impulso muito importante que é dado e que passa também pelas suas mãos, que é dado com a criação da Academia Galega da Língua Portuguesa. Esta não é uma variante, eu diria, acaba por surgir como um organismo independente daquilo que é a Real Academia Galega, com objetivos muito diferentes. Parte deste ressurgimento cultural de que falava, fica a dever-se também esta iniciativa do materializar uma velha aspiração, que é o manter vivo o galaico português. Sí, digamos que a creación da Academia en 2008, antes acho que saíu o ano 2007, foi en 2008, levamos 3 anos, desde a fundación da Academia en outubro de 2008, e o propósito, aínda que pareza mentira, a Real Academia Galega, a que, digamos, defende a ortografía do castellano para a escrita do galego, nacía tamén con o propósito de reunificación, digamos, do galego con o portugués. Pelo medio do camiño, pois as persoas que ocuparon esa institución mudaron ese obxectivo. Esta academia nosa nace con o propósito de, finalmente, facer ese traballo que foi sempre o obxectivo do galeguismo histórico. Non é que sexa unha idea nosa, nós somos os 30 académicos e académicas que fundamos esta academia, máis todas as persoas que están detrás, que son moitas, e todas as que estiveron detrás de nós durante todo o tempo, recollemos e criamos esta academia, mas con, digamos que é o fruto de unha reivindicación histórica. Non é algo novo, simplemente es que agora se fez visíbel e a academia naturalmente é un instrumento de transformación rápida. Como é que foi aceite na sociedade galega? Estamos a falar, isto é uma iniciativa de académicos, como dizia. Essa também é uma questão curiosa, porque mesmo no seio das academias propriamente ditas, quando falo das academias, falo a gente ligada às universidades, professores, docentes, investigadores, há também uma certa divisão no que toca a esta questão de qual será o galego mais verdadeiro, passa a expressão. Mas como é que a sociedade galega, como é que o galego comum, o galego que trabalha, seja nas rias, seja na pesca, seja nos campos, seja nas fábricas, seja nos escritórios da Galiza, encara esta iniciativa da Academia Galega de Língua Portuguesa? Eu non sei moito ben, porque acho que aínda non permeou nesas capas da sociedade. Nas capas que si permeou, eu acho que a Academia Galega da Lingua Portuguesa é ollada e é vista como unha expectativa positiva para a lingua, unha posibilidade real para a lingua. Depois eu diría que hai que distinguir entre o que son as falas e o que son a escrita. A Galiza perdeu a escrita da lingua, históricamente, non foi voluntario, foi imposto, digamos, polas circunstancias históricas, e a Galiza tratou de ir recuperando esa escrita, enganouse, equivocouse, errou ao escoller a ortografía do castellano nese momento, foi unha decisión política máis do que lingüística, e eu acho que este momento é un momento de corrección digamos, dese erro histórico que foi nos anos 80, que non foi há tanto tempo. Perdeuse moito tempo nestes 30 anos e moitos falantes. Mas eu diría que está sendo vista, por o que eu sei e por o que coñecemos, como unha oportunidade real para esta nova etapa da lingua, que eu diría que é a etapa da dignificación da lingua galega, que é a lingua portuguesa. Porque é que a determinada altura, falava nessa decisão tomada na altura por Fraga Iribarne, quando estava aos comandos da Xunta, porque é que a determinada altura foi feita essa opção por uma grafia que é mais próxima do castelhano do que propriamente do galego falado, do galego oral? Foi uma opção política? En primeiro lugar, eu podería afirmar que a ortografía do portugués tal como está, do portugués padrón, se aproxima máis ou recolle moito mellor a miña oralidade do que a ortografía da RAG, da Real Academia Galega, que é a ortografía do castellano. Iso foi unha descoberta para min. Tamén fui descubrir os Estados Unidos que falaba, porque a miña lingua era a mesma que a dos portugueses, a dos angolanos, a dos brasileiros, dos mozambicanos, de todos os que coñecía alí, e eu non descubrí eso morando a 7 quilómetros de Montalegre. E acho que me fun un bocadiño da pregunta. Não, mas acho vai ao encontro daquilo, vai ao encontro daquilo que dizia. Mas, de qualquer forma, porque é que foi tomada essa opção? Foi uma opção mais política do que linguística? Naquel momento foi, eu non coñezo os pormenores porque eso quase que é imposible, mas é unha decisión política. A Galiza perdera a ortografía e no momento que se escolle, eu acho que há dúas, podemos pensar dúas cousas ou foi para facilitar ás persoas escriberen en galego, xa que coñecían por imposición legal, que foi imposto sempre a escrita do castellano, e para facilitar ás persoas que aprendesen rapidamente a escriber galego, esa podría ser unha, mas eu acho que a verdadeira foi para afastar o galego do portugués. É máis, para que as persoas non descubrisen que aquilo que falaban era portugués. Porque si se escribía igual e era a mesma palabra, porque agora unha persoa pode dicer, olla, galiña non é igual en galego que en portugués, porque en portugués se escribe con NH e en galego con ñ. Aí tes a diferenza, unha diferenza criada para precisamente separar.